tardes. Hai momentos na vida na que a presencia das persoas tórnase absolutamente necesario. Hoxe, toda a familia atlética de Galicia, representada por todos os clubes deste campeonato de Galicia que están a tomar parte, a quen agradezco públicamente a súa sensibilidade para estar aquí hoxe no barco, quere deixar constancia ante a familia de Luís Nogueira, ante os veciños e veciñas de San Vicente de Leira, do concello de Villamartín de Valdeorras, o sentimento máis profundo, admiración, o respeto que todos temos e teremos pola figura incombustible de Luís Nogueira. Agora, como dixen antes, o Clube Adas a don Luís Nogueira Fernández, atleta exemplar. Junín.